A carreira de institutos é unha proba con máis de 40 anos de antigüidade en Cambados. A iniciativa xurdiu do Instituto Cabanillas e dende o 1993 participa tamén o Asorei. Pois é unha proba de partida deportiva asentada en Cambados desde hai moitos anos, con moita tradición, e na que participan os dous institutos. O que pasa é que ten tanta tradición e tan boa aceptación que realmente xa vedes, prácticamente todos os alumnos dun instituto e doutro fan esa carreira de aproximadamente 3,5 km. Na actividade participan máis de 400 alumnos. O obxectivo é que os escolares gocen facendo exercicio. O fundamental desta actividade é que a xente toma como unha festa. E hai tres niveis, digamos, xente que vai a competir, xente que vai a hacer todo o recorrido como se fora un entrenamento normal e corrente, e xente que vai camiñando, paseando, casi diríase, para non ter que ir a clase. Total, que ven todo o mundo contentísimo e nos pasámonos tamén moi ben. O obxectivo deste evento, eu creo que vida sana para a xuventude, non? Eso eu creo que é o mellor, porque aquilo de facer unha especie de festa deportiva lúdica cando xa se está empezando a ver o remate do curso, non? A carreira divídese en 8 categorías, de 12 a 13 anos, de 14 a 15, de 16 a 25 e de 25 para adiante. Dentro de cada rango de idade, premiase a homes e mulleres por separado. Unha vez finalizado o evento, ten lugar a cerimonia de entrega de premios. Hai a entrega de trofeos, lévanos máis ou menos media hora a facer as clasificacións completas, que hai 8 categorías. Participan tamén profesores ou personal non docente. Entón hai 8 categorías, máis ou menos, en media hora temos as clasificacións feitas e o acto de entrega de trofeos e medallas e tal tamén prolongase durante 45 minutos, unha cousa así. E festa total. A ruta cambia cada ano dependendo de quen organiza a carreira. A quenda este ano foi para o Instituto Asorei, que comezou na escalinata de San Tomé e rematou no propio centro educativo.